Buenos días a todos. Empezamos. Primeiro punto. Aprobación da ata da sesión anterior. Alguna objeción a eso? Votamos logo. Votos a favor da aprobación da ata? Unanimidade. Bueno, nos falta un concejal do grupo do PP que tuvo un problema, bueno, non é un problema, pero tiña que ir a, parece que camullar ao médico ou algo así polo estilo, entonces non sei se vai a chegar ou non, pero disculpámoslo. A Miguel Vieito tampouco pode asistir, que ten un problema de traballo. Estaba pensando que só faltaba un e faltan dous, é verdade. Xa me daba a miña sensación de que éramos pouca xente. Sí. Pois non. Vale, pois entonces disculpamos tamén a Vieito. Bueno, a votación sigue igual, unanimidade, os que había, claro, evidentemente. Segundo punto. Liquidación do orzamento. Liquidación cuanta... A ver, sin peñar gafas. Sí, liquidación cuanta general. Peche liquidación do orzamento. Creo que todos teñen a documentación. Entón, bueno, pois nosotros o que pretendemos é que se aprobe esta liquidación do peche do orzamento da cuenta general e, bueno, hai algúns datos que xa leímos na comisión, como é o remanente de tesorería, que eu creo que é importante este tipo de cuestións, non? Que é de 187.000 euros e indo ao propio presupuesto, pois hai datos importantes, non? Créditos presupuestarios definitivos, máis de 10 millóns de euros. Evidentemente aquí hai algunhas cuestións que non se levan a cabo, como é o da Palloza, como é o centro de día, como é o crédito da piscina, que ao final non se pediu, porque se vai a resolver sin o crédito. E quedamos nunha situación de gastos comprometidos de 6.576.000 e obligacións reconocidas netas 6.425.000 e pagos 6.402.000. Eso quere decir que prácticamente se ejecutou e se pagou prácticamente todo, excepto este tipo de cousas que, bueno, xa non era moi previsible que se fixera, porque eso depende de outro tipo de cousas, como é o tema do desarrollo da Palloza, como é o do centro de día, que todavía non tivemos a financiación suficiente, e como é o crédito da piscina, que estaba previsto pedirlo e non se pediu. E polo tanto, máis ou menos, en números gordos, pois ven a serlo, e despois hai pequenas cousas, pequenas facturas, pequenas cousas de obras que sempre quedan aos do ano seguinte, porque non se dan ejecutado, etc. Entón, bueno, un presupuesto de gastos comprometidos de 6,5 millóns, con uns pagos de 6.400.000, pois non está mal para un concello como o noso de 5.000 habitantes. Por lo tanto, non sei se teñen alguna, se queren fazer alguna intervención, se van a preguntar algo, a decir algo. Non sei se queren fazer alguna intervención. Bloque. A hora de realizar unha conta xeral, hai que analizarla desde dous puntos de vista. Por un lado, a forma da propia conta, e por outro lado, o fondo, é dicir, o que transmiten esas contas en relación, sobre todo, ca liquidación do orzamento do ano que corresponde. Empezando por esa forma, a ver, eu non dubido que, tal como dice o señor alcalde, que unha gran parte do orzamentado se gastara. Eu non dubido deso. O problema que temos é que hai unha grandísima parte do orzamentado que non se gastou, un porcentaxe moi alto. E outro porcentaxe moi alto que se gastou en cousas que non estaban orzamentadas, que non estaban previstas, que se improvisaron, que se fixeron a salto de mata. Ese é o problema que lle vexo a forma de gastar os cartos. O orzamento apróbase con 8 meses de retraso e logo faise o que se peta.
porque non sirve absolutamente para nada, gástase no que nos parece. E a maior parte dos gastos que temos, que se viñan no orzamento, non se executaron. E a maior parte dos gastos que se fixeron non estaban no orzamento. E iso non ten sentido. O orzamento é unha norma que debe guiar o que é o procedimento e o gasto económico do ano. E aquí iso non existe. Aquí en Outeiro funcionamos nun concello como se non existiran orzamentos ningún ano. Xa para empezar porque se aproba en agosto, o caso non ten moito sentido. Que máis cousas se refliten dos datos que veñen nesta conta xeral? Pois, por exemplo, que hai unha cantidad de ingresos, de cobros, que se fan sin que exista ningún tipo de ordenanza municipal. Unha ordenanza municipal pos cobros do Concello é o que lle dá os dereitos á cidadanía, o que regula como ten que ser eses pagos, como o que fiscaliza como son eses cobros. Aquí non existe. O que dá lugar a unha discrecionalidade por parte do goberno municipal sin parangón. Eu creo que non hai ningún sitio que se poida comparar o que pasa en Outeiro co tema dos cobros que fai o Concello. Hai algo que se lee perfectamente nos informes que se fan desde a intervención, onde se incumple o propio plan de saneamento que o propio Concello de Outeiro aprobou porque obrigou a Xunta debido á súa situación económica, e incúmplese. Co cal esas contas refliten unha situación económica moi grave no Concello de Outeiro. Non se cumple o plan de estabilidade orzamentaria. Insisto, seguimos outra vez co problema que temos co sistema económico do Concello. E que máis? Falaba dun remanente, sei o señor alcalde na nosa intervención inicial, é que, polo que eu entendo, se deduce do que ven na conta xeral, se non hai un superávit no ano 2024, non se poderán incorporar os remanentes do ano 2023. Algo que sería catastrófico para a economía deste Concello, non para o goberno municipal, senón para todos os veciños e veciñas do Concello que pagarían as consecuencias desa imposibilidade. Algo que me parece que é gravísimo e que indica que o rumbo económico que está tendo o Concello na súa vertente política é un rumbo completamente errado e equivocado, e que ten que haber un cambio radical na forma de levar as contas neste Concello. Que pasa con todo eso? Cales son as consecuencias que se ven de forma sinxela? A morosidade, onde se incumple tamén a norma, a lei de morosidade existente, e aquí, no último pleno que eu asistín, que foi de setembro, o señor alcalde pasouse, non sei, media hora falando ou comparándonos co Concello de Lugo. Comparémonos en todo. Multiplica por 8 a morosidade do Concello de Lugo, o Concello de Outeiro de Rei. Iso indica que algo está fallando no planteamento económico do Concello. Multiplica por 8 a morosidade do Concello de Lugo. E quen dice do Concello de Lugo podemos ir comparando con todos os concellos de alrededor e vai multiplicar por cifras parecidas a súa morosidade. Eu dixo aquí varias veces, a min como cidadán de Outeiro do Rei dame vergonza que o meu Concello lle deba diñeiro á xente. E pasa de xeito habitual todos os anos. Algo está fallando. O sea, estas contas reflicten unha situación, eu creo que para nada positiva de como está funcionando o Concello a nivel económico. A débeda, por cidadán do Concello de Outeiro, que sempre lle quita importancia tamén o señor alcalde cada vez que fala, é 3 ou 4 veces superior ao investimento que se fai o Concello por habitante. Non casa moito, porque eu son dos que eu manteño que a débeda feita con sentido é feita como investimento de futuro, non ten por que ser mala en si mesma. O problema é cando é unha débeda que se ten para pagar os recibos diarios. Ese é o problema, que é o que pasa neste Concello. Claro, como iso é así, que pasa ao final? Que a débeda multiplica o investimento, porque non pode haber investimento, lóxicamente, porque se debe un montón de dinheiro. Fanse os gastos, as decisións que se toman, fanse a salto de mata. Hai cartos para isto, pum, gastamos nesto. Hai cartos para outro, gastamos no outro. Non importa o que haxa no orzamento, non hai ningún tipo de planificación, non hai ningún tipo de previsión, absolutamente nada. E, desde logo, claro, non hai ordenanzas que controlen os movimentos económicos que hai, sobre todo nos cobros, que iso é algo que, xa digo, algo que mide a calidad democrática de calquer institución. Eso en canto á forma. En canto ao fondo. En canto á forma, bueno, pois aquí hai que nomear o de sempre, non? É dicir, a norma dice que hai que presentar, ten que ser presentado na Comisión de Contas antes de 1 de xullo, non se fixo, que ten que vir a pleno a aprobación da conta xeral antes do 30 de outubro, non se fixo,
igual que o orzamento hai que presentalo antes dunhas fechas, nunca se fai. O problema é que pase un ano non pasa nada, porque pode haber circunstancias excepcionales que fagan que un ano non se poida facer. O problema é cando se fai sistemáticamente ca idea de que as normas non van comigo. E as normas, gústenos ou non, é o que fan que as cousas funcionen e todos teñamos unhos dereitos. Se empezamos saltándonos as normas para os plazos, acabamos saltándonos as normas para as propostas que pode presentar a oposición ou saltándonos as normas para as adjudicacións de certas obras ou servizos. Empeza un por unha cousa e acaba nun funcionamento completamente fora de norma, por así decirlo, non? Eu non vou dicir porque non o creo, que o señor alcalde seña un fascista, para nada, non o vou dicir. Agora, que está collendo, como diría eu, actos que parecen sacados de outras épocas, eso está clarísimo. As normas están para cumplirse, e hai que cumplilas, gústennos ou non. Cando nos gustan, cambiámolas. Pero non podemos saltarnos a la torera. Non podemos facer os orzamentos cando nos dá a gana, presentar as contas cando queremos, ou adjudicar un servicio porque non sei que, cando a que a mí me dá a gana, ainda que seña aceptando orzamentos de empresas que non son do sector, siquiera, coa advertencia axeitada dos técnicos correspondentes. Iso non se pode facer, non é unha forma de funcionar. Non sei se é que leva moitos anos ou se é que se está contaxiando certos socios que teñen por aí adiante. Pero iso non é o funcionamento dun concello democrático. Non o é. E hai que corrixilo. E logo, o último tema, que é o tema das formas, o que é o tema técnico das contas, aí sí que evidentemente non hai nada que dicir, porque está dunha forma, os números cadran, lóxicamente, só faltaría. Aquí o que falla é a parte política. E, por certo, xa me vou adiantar, eu o que pediría é que non se lle bota a culpa por ir tarde a que hai moita carga de traballo no Concello. Porque cando iso pasa de forma sistemática, é que quen falla non son os traballadores, son os que os dirixen. Porque por número chegaríanos. Agora, se non hai unha boa dirección na institución, igual que nunha empresa, entón é cando falla o traballo. O sea, a culpa é de quen dirixe os traballadores, non dos traballadores que fan, eu estou seguro que bastante máis do que poden, e dos medios que teñen. Nada máis de momento. A ver, comezo, como todos os anos, destacando que esta liquidación preséntase fora de prazo, xa que a data de aprobación cando se leva a remisión do Tribunal de Contas ten que ser antes do 15 de outubro. Estamos case empezando o decembro. O máis salientable é o dato da conta 413, que aparece no libro de informes de intervención 83, porque había outro libro de informes de intervención no que meramente aparecían, era máis teórico ou máis presentábanse asuntos máis teóricos que o que eran as cifras mesmas. Entón eu baseome nese libro, vale? O máis salientable é que esta conta 413, que é a dos acreedores por operacións pendentes de aplicar ao orzamento. A cantidade son de 354.192,17 no ano 23. Isto, claramente, demostra a non planificación orzamentaria. Xa o destacamos cando se presentaron os orzamentos do ano 23, que nacen mortos, que son unha exposición das contas do ano en curso, que son ineficaces para un concello de máis de 5.300 habitantes. Xa non falamos dos orzamentos deste ano. Segundo a interventora, no seu informe destácase unha realización de gastos sen consignación orzamentaria e aconsella o equipo de goberno sobre o que debería facer, prever os seus gastos nun plan orzamentario. Pero como van facer se se aproban os orzamentos para o ano correspondente a finais do exercicio? Está claro que coa súa maneira de gobernar están gastando cartos que non teñen. Calquera de nós, nos nosos fogares, coñecemos de antemán o que imos percibir polos nosos ingresos salariais ou de outro tipo, e se non podemos nin debemos excedernos, por suposto, nos nosos gastos, se non queremos desembocar nunha situación de bancarrota. Pois aí onde nos levan. Vostedes gastaron 354.192,17 euros en bens e servizos para os que non previron unha aplicación aos seus orzamentos do ano 2023. É lóxico, xa que os mesmos aprobanos en pleno ordinario en setembro do mesmo ano, case cando estábamos rematando o exercicio, quedaban 3 meses para rematar 2023.
Que saiban os veciños e veciñas de Outeiro de Rei que, segundo comezamos a actual anualidade orzamentaria, xa levamos nas nosas costas unha rémora de máis de 350.000 euros. Por outra banda, destácanse que non hai ordenanzas fiscais polos ingresos percibidos por servizos educativos, asistenciais, deportivos e patrimoniais. Eu dígolles, hai que comezar a elaborar distas ordenanzas xa. Se están feitas, se están caducadas, hai que retomalas, hai que revivilas. Quero lembrar que levamos 2 plenos ordinarios, este extraordinario, o de setembro e o de outubro, nos que a non ser polas iniciativas da oposición, do grupo do BNG como do grupo socialista, o equipo do goberno non trouxo ningún outro punto que se debe tratar neste órgano colexiado, sabendo recomendacións de intervención sobre a ausencia das ordenanzas. Como se comenta na páxina 10 do informe de intervención, aprobouse no ano 2021 un plan de saneamento financeiro necesario para poder converter unha operación de debedamento a curto prazo noutra a longo prazo por problemas de falta de liquidez. Nese mesmo plan, exíxese que para o 2023 haxa un remanente de tesourería de signo positivo, pero resulta que é negativo, precisamente por un incumprimento das previsións do plan de saneamento financeiro aprobado en 2021. E nós preguntámonos, como van solucionalo? Que medidas correctoras van tomar para o cumprimento das previsións do plan de saneamento en vixencia? En canto ao obxectivo de estabilidade orzamentaria non se cumpre, pero sabemos que sí haberá que facelo para este ano 2024. Esperamos polo ben de todos os veciños e veciñas que estean tomando as medidas pertinentes. En conclusión, vou dar a miña abstención porque non vexo ánimo por parte deste goberno para presentar as contas en prazo e estas demostran as poucas ganas que teñen de aliviar a carga financeira do Concello, pois de seguir así poden desembocar nunha situación de suspensión de pagos. Nada máis. Bueno, máis ou menos a intervención do grupo do PSOE do Bloque veñe sendo as mesmas de todos os anos. Bueno, con alguna diferencia. Fai uns anos a crítica era que non éramos capaces de gastar o diñeiro suficiente que presupuestábamos, cando por unha serie de inversións importantes e tamén por consecuencias da crise económica que en algún momento o Estado nos fixo devolver diñeiro do que xa nos decía que íbamos a ter, derivado desas dúas cuestións, de inversións importantes que houve que facer e desa situación, pois o Concello pasou a ter un endeudamento razonable, creo eu. Un endeudamento de cerca de 2 millóns de euros para un concello como o noso, que ten un presupuesto de eu diría que entre 7 como mínimo e 9 millóns de euros, pois entendo que está dentro do razonable. Outra crítica que nos fai o PSOE, que dice que non traemos ningún, que, bueno, xa lle oín en algunha ocasión máis ao Bloque, que nos dos últimos plenos non trouxemos ninguna iniciativa do equipo de goberno, pero que temos un equipo de goberno, unha xunta de goberno, que é o que realmente toma a inmensa maioría das decisións neste concello como en calquera concello que hai un goberno que para eso está. Que o orzamento vai atrasado? Pois sí, eso é verdad. O orzamento está indo atrasado, pero bueno, tampouco é para rasgarse as vestiduras, sobre todo ustedes. Cando o goberno de España, en algunha ocasión, ni siquiera presentou os presupuestos. Mira que é grave, que o goberno de España non os presente. Xa non que non nos aprobe, que xa veremos se os aproba ou non este ano. Pero houve algún ano que ni nos presentou. E ustedes son socios de goberno, un está no goberno, outros son socios. Supoño que eso tamén lles parecería moi mal. A mí me gustaría que o orzamento pudera ir máis adelantado. Xa lles expliquei moitas veces, e saben, ou están cansados de sabelo, que a inmensa maioría das administracións non conocemos as cantidades que vamos a ter para poñer no orzamento. Podemos fazer un orzamento aproximado, pero con datos reales só lo podemos facer por cerca de mediados de ano. Os cobros que se fan, a maioría teñen ordenanza e o resto pois está perfectamente, o conocen perfectamente os usuarios, e se está facendo sempre dunha maneira mecánica
pero que espero que máis pronto que tarde, tan pronto que seña posible, materialmente iremos facendo ordenanzas para que todo esteña en ordenanzas, pero sí que todo está publicado e todo está claro e absolutamente calquera servicio que paguen os ciudadanos o paguen con conocimiento total. Dice que será catastrófico a situación do Concello, pois eso leva dicindo bastante tempo, pero sin embargo temos os servicios comparables ou a mellores que a inmensa maioría dos concellos do noso tipo. Temos os impuestos máis baixos que a todo o entorno. E a morosidade, pois, se alguna vez a temos, é precisamente por falta de tempo material para facer os pagos, porque en este momento pois, o Concello ten liquidez sin ningún problema. Decía o BNG que íbamos a endeudarnos para pagar gastos corrientes, cando realmente non vamos ni siquiera a endeudarnos nunha inversión de 300 e pico mil euros que temos que aportar a unha inversión de máis de 1 millón de euros que nos acaba de fazer a Xunta. E vamos a afrontar eses pagos sin ningún tipo de crédito, aunque tiñamos aprobado en este ano. Se se contaxe de certos socios, me dice, pois dos que me podía contaxiar non son socios, pero dese non nos vamos contaxiar. E remato como empecé, dicindolles que non fai moito tempo, sobre todo o Bloque nos criticaba, pois fai 3 ou 4 anos ou 5, de que non dábamos gastado porque tiñamos moito superávit, e resulta que agora nos critica porque temos moita deuda. Pois mire, a nosotros, eu xa lo dixen moitas veces, os veciños nos encargaron clarísimamente, que gobernáramos. Nosotros non cambiamos a línea de goberno desde fai moitos anos e non a vamos a cambiar. Evidentemente, estamos prestando bons servicios de todo tipo, pois moitos servicios que outros concellos non teñen, e tanto en educación como en servicios sociales, como en conectividade, como en vías públicas. Non hai máis que salir do noso concello e ver como vamos polas carreteras que están ao lado. Entonces, desde ese punto de vista, pois realmente ustedes non nos aportan nada, absolutamente nada. E aos nosos veciños tampouco lles deben aportar nada, porque cada vez que ustedes lles van a pedir o voto como vamos nós, pois os resultados desde fai 40 anos están ben claros. E entón eu considero que os veciños do Outeiro son máis inteligentes do que ustedes creen. Ustedes creen que con vir aquí a soltarnos unha serie de cuestións que a maioría delas non son certas e outras non teñen ninguna trascendencia, pois que seguramente lles vai a... E, bueno, me parece que se me quedou algo de que había uns gastos pendientes de 300 e pico mil euros, pero se tiñamos máis superávit do que tiñamos pendiente de pago. Entonces, está claro que moitas cousas que veñen a final de ano pois non se dan contabilizado e cando se pagan é no ano seguinte, pero iso é o que fai calquera administración normal. E de que gastamos cartos que non temos, pois se levamos tanto tempo gastando cartos que non temos, pois o único se somos uns magos de economía, porque senón non sei como se pode facer, porque eu creo que as empresas que traballan para nós están todas encantadas de facelo. E eu creo que por parte miña non teño moito máis que decirlle, simplemente que nosotros vamos a aprobar estas cuentas e vamos a seguir intentando gestionar o mellor posible. Espero que se nos vayan facendo as transferencias adecuadas do Goberno de España, que non nos meta como nos mete a todos os gobernos municipales en unhas situacións verdadeiramente catastróficas de aportacións, por exemplo, aos servicios sociales que teñen a obligación de facelo o Goberno de España e non o fai, e fai que os concellos teñamos que prestar servicios
como os servicios sociales, como os servicios de axuda no fogar, como outro tipo de servicios sociales que non son competencias para nada do Concello e que os estamos asumindo. A pesar dese panorama catastrófico que ustedes queren plantearnos, pois, señores, a realidade é tozuda. E a realidade é que este Concello presta servicios da mellor calidad. É o Concello que máis medra da provincia sostenidamente ao largo do tempo. E entón, bueno, pois ustedes non sei se é que queren fazer tontos aos nosos veciños, dicirlles unha cousa cando a realidade é outra ben distinta. Non me podo explicar que tendo os impostos máis baixos, que tendo os mellores servicios, e sigamos facendo obras, porque todos os anos facemos un plan de obras enormemente grande. Por exemplo, sin ir máis lexos, que lles toca a ustedes moi de cerca, pois a Diputación de Lugo incrementa os ingresos nunha cantidade de 19 millóns de euros e resulta que non reparte nada cos concellos linealmente para todos. Bueno, pois nosotros seguimos aguantando esa situación e seguimos facendo obras e seguimos tendo servicios de tan boa, polo menos, de tan boa calidad e cantidad como a calquera dos gobernos e, desde logo, como a calquera dos gobernos de izquierdas. E, ademais, cos impostos máis baixos. Por lo tanto, non podemos aceptar as súas críticas, non vamos a corregir, excepto en algunhas cousas puntuales, como pode ser ir elaborando ordenanzas a medida que físicamente o podamos facer para que esteña posto nun papel o que todos os ciudadanos conocen, porque todo o que se cobra por algún tipo de servicio conocen todos os veciños desde fai moito tempo, e cando non é así, pois se firman convenios voluntarios cos veciños cando queren fazer algún tipo de obra especial e polo tanto, eu non vexo ningún. Temos unha deuda perfectamente soportable para a nosa capacidade, porque se eleváramos os impostos do IBI, por exemplo, e dos coches ao nivel que ten a cidade de Lugo, que gobernan ustedes dous bloques, PSOE e Bloque, pois amortizaríamos esa deuda en nada de tempo, porque subiríamos casi o 50% o IBI e subiríamos, pois, non sei se dese orden o dos coches. Bueno, con máis impostos que ten que nós non temos, non? Entonces, claro, vir aquí a decir que nosotros non lles pagamos ás empresas cando é mentira, que retrasamos os pagos dunha maneira voluntaria, cando nos dice que temos unha situación económica desastrosa e neste momento, pois non sei se temos nas contas corrientes de... non sei se sinceramente, pero ao mellor 1,5 millón de euros, pois torno dicindo de memoria, sei que eso polo menos o temos, ou máis ou menos, non? Que vamos a chegar a fin de ano con un superávit. Bueno, pois, e non porque non haxa necesidade de servicios, porque podíamos gastar o superávit e outros 2 millóns de euros, para mellorar os servicios aos nosos veciños. Ojalá o pudiéramos facer. Ojalá o goberno central transferir o diñeiro que lle chegou de Europa de 170.000 millóns aos concellos, porque non sei onde están. Pero aquí non é só eso, é que ademais aumentou o déficit e a deuda do Estado dunha maneira brutal. Entonces, para o próximo pleno non se preocupe que xa lle traerei a deuda do que debe cada español a consecuencia do goberno de ustedes. Despois de ternos os impostos máis altos da historia, a todos os españoles, por suposto nós tamén, e de ter a cantidad máis ingente de diñeiro que nos mandaron desde a Unión Europea, pero moi por encima de calquera época. Entonces, por si eso non fora suficiente, sin facer as obras necesarias como fan falta por España, como se viu fai pouco en algúns sitios, que algunhas obras que se anularon podían haber salvado moitas vidas. E non se fai. Pero, sin embargo, ustedes teñen que virnos a decir a nosotros, pero, bueno, os veciños do Outeiro creo que teñen suerte que nós non lles vamos a facer caso. Porque, volvo a decir, nosotros somos moi previsibles. Nos conocen, saben o que facemos, ven as inversións perfectamente, porque cando ustedes dicen que non pagamos e que non facemos inversións, pois simplemente eso non fai falta que o desminta eu, eso se ve todos os días e se ve como se desarrollan as obras todos os días en todas as líneas e en todos os servicios, en auga, en basuras, en auga, en saneamentos,
en carreteras, en servicios de conectividade, etcétera, etcétera. Bueno, xa non digamos que eu creo que estamos moi por diante de todos os demais en servicios de conciliación familiar. Estamos a anos luz de Lugo, por exemplo, pero a anos luz, non? E, bueno, pues todo eso o financia o Concello, cos impuestos máis baixos e pagándolle a todo o mundo. Ustedes, claro, xa sei que eso ao mellor non o poden entender, porque onde gobernan ustedes non son capaces de facelo, non son capaces de con menos facer máis. Nosotros sí, a pesar de que o presupuesto vai a tarde. Xa me gustaría que fora cedo. Xa me gustaría que todas as administracións nos dixeran no mes de outubro que ingresos vamos a ter. Xa me gustaría. Pero por non saber, non sabemos nin os máis importantes, que son os que veñen no Estado, que son os impostos que pagamos todos, que ao mellor non temos nin presupuesto. E xa non é a primeira vez que o señor presidente do goberno dice, pois non nos vamos a presentar, que total é igual. Tanto podemos gobernar co Parlamento como a señor. Entonces, esa é a situación. E a situación deste Concello é perfectamente sostenible, é perfectamente viable para poder seguir invertindo e poder seguir estando á cabeza dos concellos da provincia, en todo tipo de servicios, sin excepción. Non sei se queren dicir algo máis. Pois vamos pasar a votar. Votos a favor da aprobación da conta xeral do 2023, non? Votos a favor. 8. Votos en contra. 2. Abstención. 1. Queda aprobada. E creo que non hai máis asuntos para tratar. Co cual levantamos a sesión.